Os lugares da Ferrería e Trascastro, no concello do Incio, están enlazados por unha ruta duns 5 kilómetros de gran beleza natural e interese etnográfico xa dende o punto de partida. A chamada ruta de Trascastro sae da singular aldea da Ferrería, na que as casas, a maioría de pedra, están construídas sobre rochas e distribuídas seguindo o trazo que debuxa o río Antiga, afluente do Cabe. Na Ferrería atópase o antigo balneario, célebre polas bondades das augas ferruxinosas do seu manancial, que atraían a numerosas persoas de toda España e mesmo do estranxeiro, e un pazo que data do século XV. A ruta continúa logo de atravesar o regato de Augarrubias, adentrándose na montaña por unha pista de terra. Neste percorrido, o xeo do inverno esculpe as rochas con certa mestría. O camiño continúa para ascender cara á afamada Mesa dos Catro Cabaleiros, chamada así por ser o lugar no que conflúen 4 concellos: o Incio, Folgoso do Courel, Samos e Pobra do Brollón, un miradoiro privilexiado sobre as montañas lucenses, un fermoso itinerario enchido de contrastes que remata neste pequeno núcleo rural da parroquia de Trascastro.